Cambados xa leva case 48 horas mergullado na festa do Albariño e a pesares do multitudinario da celebración todo está a transcorrer sen incidentes. Estupendo, ogallá que vayan así todos os días. Sabemos que o viernes e o sábado van a ser días de moitísima máis afluencia, pero tamén é certo que é unha moi boa noticia que xa dende o miércores pois xa non temos esta afluencia de xente, porque eso que tamén quere dicir que a xente vai a tomarse a festa pois un pouco máis espaciada. Ao mellor as persoas que veñen o mércores e o xoves nun ambiente un pouco máis familiar, pois logo pois desisten de vir ao mellor durante o sábado, que hai outro ambiente totalmente diferente. Eso tamén para nós tamén é algo positivo, porque se vai repartindo a xente durante os 5 días de festa. Xa o día de onte estivo marcado polo éxito de público. Milleiros de persoas achegáronse dende a inauguración aos stands do Paseo da Calzada, unha afluenza que non diminuíu nas actuacións da Praza do Concello de Fefiñáns da noite, a pesares de ser día laborable. O concerto de Treixadura na Praza Fefiñáns foi multitudinario, a verdad que se colocaron 1000 sillas, estaban totalmente ocupadas e además había moitísima xente de pé. Nos concertos da verbena da Calzada, pois igual, estivo pois a tope a Praza do Concello e tamén pois esa inauguración con noso pregoeiro, bueno, xa pudechedes comprobar que tamén na zona dos stands da Calzada durante todo o día a gran afluencia de persoas e todo con absolutamente tranquilidade, a batucada, os grupos de gaitas que estiveron amenizando a festa, a verdade é que nos sorprendeu positivamente que xa o primeiro día de festa houvese tantísima afluencia de xente que todo fose pois con normal tranquilidade. Dende o Concello cren que o selo de interese turístico internacional pode ser un novo atractivo para unha cita que de por sí ten un importante arraigo na contorna. En parte eu penso que sí, esa promoción que se fixo turística en distintos países, porque sí que nos atopamos con moitísima xente estranxeira, pero tamén nos atopamos con moitísima xente de aquí, da zona, que precisamente aproveitou estos días da festa do Albariño para pedir as vacacións e poder desfrutar da festa con todos nós, é palpable, non? Eu penso que ese sello, esa distinción de que a festa do Albariño sexa de interés turístico internacional, creo que tamén axuda moito a elo precisamente nesa cantidade de visitantes que chegan aquí e que nos visitan durante estes días de diferentes países. Fátima Val tamén adiantou que este ano o Concello manterá a recepción oficial na Casa Consistorial aos representantes das tres marcas que resulten premiadas na cata concurso do Albariño. Os gañadores daranse a coñecer tralo xantar do domingo. Os catadores xa están dende hoxe no parador de Cambados para escoller eses tres viños, os mellores albariños do ano 2018. Esta mañá arrincou a cata prima da 31ª edición da cata concurso Rías Baixas, con 59 candidatos. Pues es la cata que venimos desarrollando ya y que ya tiene muchas ediciones, somos veteranos en el tema, afortunadamente siempre nos participa un número importante de bodegas, no solo las que están presentes en los stands, sino más bodegas de la denominación. Este año en concreto son 59 bodegas, con 59 marcas que deben ser albariño del año 2018, o sea, un albariño monovarietal. O Consello Regulador encárgase da súa organización e supervisa tanto a recollida como todo o proceso de cata. Os viños puntúanse segundo a normativa da Organización Internacional do Viño. Las muestras las recogemos directamente nosotros, según sus solicitudes, levantando acta y precintando cada una de las partidas en las bodegas. Luego desarrollamos la cata en dos sesiones. Al ser 59 muestras, pues hay una primera cata que le llamamos cata prima, donde se dividen dos paneles, catan aproximadamente pues 30 y 29 muestras cada uno de los paneles, y en esta circunstancia pues competirán por la cata final mañana entre 12 y 14 muestras según los resultados. Todo ante notario, todo con las circunstancias en las que veis, siempre con mucha seriedad, que es la que tratamos de transmitir, la fidelidad y la seriedad de este momento. Y bueno, mañana pues se dilucidará quiénes serán los tres primeros premios que se entregarán y se conocerán cuando el notario lo disponga el domingo en la cena, en la comida que se celebra todos los años aquí en el Pazo Torral. 22 catadores son os encargados desta difícil decisión. Entre eles hai membros tanto do panel de cata interno do Consello Regulador como dun externo, escollido para a ocasión. Lo que buscamos siempre es compensar la mitad de nuestro panel de expertos, panel interno al cual ellos se presentan voluntariamente a participar en esta cata, y luego se trata de traer también catadores y prescriptores externos con buen conocimiento, acostumbrados también a la cata de vinos, y que también den, pues, por ejemplo, pues de alguna manera ese gusto de los críticos, los periodistas y las mejores plumas de España en estos momentos y a veces del extranjero en cuanto a nuestros vinos, compensar pues doblemente. Esos gustos de tanto de nuestro panel, que es digamos un poco más técnico, como quizá la percepción más del consumidor y de la calle en general. A súa misión é escoller os mellores albariños do ano 2018, é dicir, aqueles que se axusten máis ás características e tipicidades que se buscan nos viños desta variedade. Bueno, pues al final tiene que tener las virtudes que todos buscamos cuando abrimos una botella de albariño, ¿no? Que es esa frescura, esa tipicidad derivada de la propia variedad, esos aromas y sobre todo ese retrogusto tan largo y placentero que tienen nuestros vinos, condicionado por la climatología de cada año es un poquito diferente. Los perfiles son muy parecidos, estás hablando de la misma variedad, bodegas también muy cercanas, es una cata complicada realmente y bueno, se trata de ensalzar al que pueda ser el mejor de cada año. Ano a ano a tarefa complícase para estes expertos. A denominación de orixe fai unha aposta decidida pola calidade, un camiño no que as adegas están totalmente implicadas. Son ellas las primeras interesadas en darle cada vez más fama a sus marcas, ¿no? En hacerlo mejor. Yo creo que se percibe en general, ¿no? Por los premios que estamos llevando en las diferentes catas, en catas internacionales, todas las bodegas están apostando, ya no solo es la parte comercial, ¿no? Sino también el prurito personal de saber que estás elaborándolo bien en eso están, yo creo que más que concienciados todos y así están saliendo los frutos que salen. Xa para o público xeral, estas marcas que concorren ao concurso e moitas máis estarán dispoñibles no Túnel do Viño. A actividade cumpre a súa novena edición, confirmándose como unha alternativa máis tranquila e profesional ao Paseo da Calzada para gozar do albariño. Bueno, el Túnel del Vino es una actividad que llevamos varios años haciendo y se ha demostrado como una de las más importantes de la Festa do Viño Rías Baixas en Cambados, porque ponemos a disposición de los amantes del vino hasta en este año 159 vinos distintos y además de todas las tipologías, blancos, tintos, espumosos, vinos del año, vinos de guarda, vinos de elaboraciones especiales. Toda aquella persona que quiera de verdad analizar lo que está elaborando Rías Baixas tiene aquí el lugar perfecto. Es una apuesta que vamos a reforzar cada año porque nos hemos dado cuenta de que es algo que tiene mucho valor. Por un prezo de 15 euros, os visitantes poderán degustar 161 marcas pertencentes a 60 adegas da denominación de orixe Rías Baixas. Unha oportunidade que moitos non queren perder e que o Consello Regulador aposta por potenciar. Cada año mejor, cada año viene más gente y cada año la gente va siendo consciente de cuál es el verdadero valor de esta iniciativa. Comunicar más al público. Los primeros años había quizá un déficit de comunicación, no todo el mundo sabía que había exposición aquí. Cada vez lo sabe más gente, pero tenemos que reforzar la comunicación y reforzar también el número de vinos que estén presentes, que son cada año más. Fátima Val tamén destacou a diferenza que existe entre o túnel do Salón José Peña e os stands do Paseo da Calzada. Por iso animou a cambadeses e visitantes a achegarse para coñecela. Que animamos a todas aquelas persoas que nunca disfrutaron desta experiencia distinta, non, do que é catar os viños no propio Paseo da Calzada, que a proben, que a verdade é que é moi aconsellable. Todas aquelas persoas que queiran pois catar os viños da denominación de orixe en Rías Baixas nunha absoluta intimidade e ademais con persoas pois especializadas que nos poden explicar un pouquiño pois cada un dos viños que aquí se poden catar, pois teñen aquí un lugar magnífico para poder facelo. Así que pois tamén, como moi ben decía agora o presidente do Consello Regulador, hai que dinamizar e promocionar máis esta actividade porque a verdade é que a experiencia merece a pena e todas as persoas que a proban acaban repetindo ano a ano. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, achegouse a Cambados para participar da inauguración do túnel do Viño. Ao igual que fixera onte o conselleiro do Medio Rural, Rueda destacou o peso do sector vitivinícola na economía galega, con Rías Baixas á cabeza. Falamos de que Galicia ten un atractivo de seu, que é o seu paisaxe e a súa xente, pero temos outras moitas cousas que estes últimos anos colleron moitísima potencia e que tamén nos representan moi ben. E creo que todo o que ten que ver cos viños, todas as denominacións que hai en Galicia, e esta especialmente, que creo que foi a primeira en entender que había que internacionalizarse, que había que buscar na calidade a esencia do crecemento e da mellora, pois sigue sendo pioneira en moitísimas cousas e está moi ben que unha vez ao ano haxa esta festa, que é xa tan coñecida non só en Galicia, sino no resto de España e en moitos outros países, pois para recordar que se sigue facendo viño dunha enorme calidade, que cada vez se coñece máis, e que esta é unha das marcas que tamén ten que identificar a Galicia como un destino moi atractivo para que veña moitísima xente a visitarla. O horario de apertura das instalacións é de 12 do mediodía a 2:30 da tarde e de 7 da tarde a 9 da noite o venres, mentres que o sábado e o domingo abrirán de 12 do mediodía a 2:30 da tarde.